Que tal, boas noites? A Deputación e o Concello creen que o PP está detrás das queixas polos composteiros dos veciños de Eduardo Pondal. De contado, afondamos no asunto. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. A Deputación e o Concello creen que os veciños de Eduardo Pondal que solicitan a retirada do composteiro comunitario deberían buscar máis información sobre o plan Revitaliza. Tanto dende o ente provincial como dende o goberno local apuntan que o PP está detrás desta recollida de sinaturas. A realidade do compost parece que se está convertendo máis nunha confrontación política que nun feito medioambiental. Onte, veciños da rúa Eduardo Pondal solicitaban a retirada do composteiro comunitario nesa zona da Boavila. Ante estas reclamacións, dende a vicepresidencia da Deputación, teñen claro que é o PP o que se atopa detrás desa recollida de sinaturas. Mosquera di que Moreira e Moldes están levando a cabo esta campaña en contra do plan Revitaliza. Xa todo creo que é obvio que en Pontevedra temos un PP cavernícola, creo que eu non son capaz a catalogalo de outra maneira, non? E que, bueno, pois que anda con estas cousas en contra de toda a evidencia. Vai ao Parlamento e dicir, resulta que o problema dos composteiros é Pontevedra. Hai composteiros en Santiago, en Allariz, en a Póvoa de Brollón, e non sei cantos concellos en tal. Hai en 26 concellos máis que os de Pontevedra na provincia de Pontevedra. Xa digo, varios do PP. Donde hai problemas? En Pontevedra. Os problemas ten o Jacobo Moreira, mas, señor Moldes, non? É obvio, porque é como aquel que vai pola autostrada, non? En sentido contrario, están todos engañados. Dende o goberno local, pola súa banda, teñen moi claro que o proceso de compostaxe é beneficioso para todos os veciños da cidade. Por esta razón, non entende quen pode estar en contra. Cree que os veciños que asinaron este escrito solicitando a retirada dese composteiro comunitario están mal informados sobre o proceso de compostaxe, que non molesta nin perxudica, dixo Lores, a ninguén. Por lo tanto, eu, para resumir, máximo respeto polos posicionamentos de todo o mundo, pero eu sí que me gustaría que para un proxecto de futuro como é a recuperación do 100% da materia orgánica, pediría a colaboración e especialmente o que si me resulta absolutamente criticable, non? É a oposición frontal, non? Porque non se pode dicir de outra maneira do Partido Popular e de outras forzas políticas. Non o entendemos cando, ademais, hai unha directiva europea que obriga no ano 2020 a compostar como mínimo o 50%, non? De momento, dende o goberno local de Pontevedra insistiron en que ese é o camiño que van a seguir e continuarán, polo tanto, coa colocación de composteiros comunitarios e tamén individuais en diferentes zonas da cidade de Pontevedra. 9 militantes do BNG acaban de recibir unha multa pola protesta do pasado 30 de decembro na inauguración do novo carril na Ponte de Rande. Os nacionalistas creen que se trata da resposta dun Estado represor contra os dereitos e as liberdades democráticas. Por esta razón, levarán ao pleno estas sancións para denunciar unha vez máis a Lei Mordaza. O deputado nacionalista Luís Bará presentou hoxe en rolda de prensa as multas que percibiron 9 militantes do BNG por manifestarse, dixo, pacíficamente o pasado 30 de decembro no acto da inauguración do terceiro carril na Ponte de Rande. A multa é de 100 euros por persoa e o feito en cuestión foi que eses 9 militantes abriron unha pancarta en contra das peaxes galegas. Que nos dicimos, insistimos, repetimos que non foi un acto de inauguración da ampliación da Ponte de Rande, porque, como podedes comprobar, as obras seguen, despois de 3 meses aínda non remataron, senón que foi unha ceremonia de inauguración da suba das peaxes. Ademais, pensamos que foi unha provocación, unha burla e unha ofensa despois de todo o proceso previo das condicións nas que estiveron facendo as obras e a presión que se meteu aos traballadores e traballadoras para poder rematar a tempo e facer este acto de posta en servizo dos novos carrís no último día hábil do ano coa única intención de favorecer os intereses da concesionaria porque, a fin de contas, tratábase de que pudesen aplicar a suba das peaxes ata un 3,81%. Un feito deleznable pros nacionalistas, un feito que deixa en cuestión a liberdade democrática. Estamos asistindo con este feito e con outros moitos a un proceso represivo por parte do Estado en forma de multas que é
forma parte dun proceso máis amplo de involución democrática e persecución da protesta e da discrepancia. Este non é un episodio illado, polo tanto, forma parte da utilización que estamos vendo da Lei Mordaza e tamén do Código Penal para perseguir a liberdade de expresión, de manifestación, de folga, para intentar amedrentar e someter a sociedade. Con estas medidas, dende o Bloque Nacionalista Galego quixeron deixar claro que non se van a amedrentar, que non van a parar e que van a seguir denunciando os abusos e as injustizas. A finalidade, como decía, é crear un ambiente de medo, de censura e de autocensura, e a nós, desde logo, isto parecenos moi grave porque parecenos que é a resposta dun Estado autoritario, centralista e represor contra dereitos democráticos fundamentais, contra a liberdade de expresión e tamén contra os dereitos dos povos. O BNG levará o hemiciclo galego no mes de abril este feito, co fin de pedir unha vez máis a derogación da Lei Mordaza e a transferencia da xestión das autoestradas. Aprobado un estudo de detalle para a construción dun bloque residencial de 180 vivendas nos terreos de Tafisa. Trátase dun proxecto impulsado polos bancos Sabadell e CaixaBank. Segundo a concelleira de Urbanismo, trátase dunha boa nova para a cidade. Unha vez que o estudio de detalle este aprobado, o que se procederá será xa a parcelación definitiva, non? E poderíase xa solicitar a licencia para a construcción. Co cal, a nós parecenos unha boa idea que a parcela de Tafisa se mova, non? Vimos xa dicindo dende fai tempo que se nota na propia cidade pois un repunte, non, de solicitudes de licencias. A zona de Tafisa é unha zona moi importante de cara á cidade. Completa tamén a outra licenza que entrou a semana pasada, se non me equivoco, de Metrobacesa na outra parcela de Tafisa, e entendemos que é unha boa nova para a cidade pois que se empecen a mover estas construccións. Co ditame favorable da Comisión de Urbanismo, o estudo de detalle será aprobado o próximo luns na Xunta de Goberno local. A tramitación do expediente seguirá coa súa exposición pública do proxecto e, por último, deberá pasar polo Pleno do Concello para a súa aprobación definitiva. O proxecto residencial que está en riba da mesa inclúe un mínimo de 180 vivendas e súmase a unha segunda iniciativa de 92 nunha parcela ao carón da Avenida de Bos Aires. O Plan Revitaliza de Compostaxe impulsado pola Deputación de Pontevedra vende ser seleccionado como experiencia ambiental relevante pola Axencia Europea Zero Waste Europe, unha entidade oficiosa que traballa da man da Comisión Europea no ámbito do medio ambiente. Este recoñecemento implica que a institución provincial expoña o seu plan en Bruxelas, de xeito presencial, o vindeiro mes de abril. E o Plan Revitaliza continúa estando de actualidade nesta ocasión debido a que vende ser seleccionado como experiencia ambiental relevante pola Axencia Europea Zero Waste Europe, unha entidade oficiosa que traballa da man da Comisión Europea no ámbito do medio ambiente. A experiencia de todo ese ámbito ambiental, enorme, variado, seleccionada, a única seleccionada do Estado español, foi o Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra. Entre outras moitísimas experiencias de todo tipo que vos estou a narrar, pois foi seleccionada. En que isto será exposto? Os seguintes pasos van ser expoñelo diante da Comisión de Medio Ambiente da Comisión Europea, co recoñecemento da Axencia Zero Waste Europe, un movimento que une municipios europeos e establece relacións con organizacións sen ánimo de lucro, como Amigos da Terra, a proxección do Plan Revitaliza pasa a ser internacional. Segundo explicou o vicepresidente Mosquera, este recoñecemento a nivel europeo implica que a institución provincial exporá o seu plan de compostaxe en Bruxelas, na Dirección Xeral 11 de Medio Ambiente, de xeito presencial o vindeiro mes de abril. O nacionalista asegurou que o feito de que o plan teña sido seleccionado é unha noticia máis que positiva para a Deputación de Pontevedra e tamén para esta iniciativa. Creo que é un recoñecemento dunha importancia, dunha potencia enorme
que digo que non o agardamos, porque hai moitas cousas que están facendo desde, pois non sei, desde as cuestións da reducción de emisións de CO2, de tráfico nas cidades, de conservación da natureza. Hai cantidad que podían ir e creo que con certa, en fin, con certo debate, con certa, bueno, sempre, non? Que aí, pois ao final seleccionaron o Plan Revitaliza da Diputación de Pontevedra. O vicepresidente dixo esta mañá que a día de hoxe hai instalados centros de compostaxe comunitarios en 27 concellos da provincia. Tamén dixo que a finais do 2017 aínda eran 24 os municipios, pero que se está a traballar en Silleda, Lalín, Valga e tamén en Catoira para poñer en marcha as primeiras instalacións. O alcalde da cidade e a empresa Autocar e Rías Baixas acaban de asinar un convenio de colaboración. A partir de agora, as persoas usuarias da liña de Monte Porreiro verán reducida a súa tarifa. Neste barrio da cidade, situado a 2 km do centro urbano, residen 7.000 persoas. Por lo tanto, eu quero agradecerlle a Autocar Rías Baixas, porque ademais da subvención que dá o Concello, que ten, digamos, unha cifra de hasta, logo non se utiliza todo, de 71.000 euros anuales, tamén a propia empresa fai unha rebaixa aos viaxeiros que máis utilizan o transporte, o cual o que se está primando é a xente que necesita obligatoriamente utilizar o transporte público, que o utiliza masivamente e que eso é unha rebaixa importantísima no uso nos viaxes que fan de Monte Porreiro aquí, non? En cambio, nesta línea, nos últimos 4 anos, que é o período do último convenio, como decía ben o alcalde, aparte de aumentar o número de viaxeiros, que é o máis difícil de todo nesto, que é moi complicado, aumentouse moito a utilización da tarxeta que temos na colaboración. Nos, como di o alcalde, temos unha pequena axuda que sempre favorece os usuarios que máis viaxan no autobús, e a partir da viaxe 12, cando entra a axuda do Concello, é un premio para todos esos usuarios que viaxan hasta 2, 3, 4 veces ao día. A subvención beneficia os usuarios habituais, os que utilizan o autobús para desplazarse ao traballo, a estudar ou para realizar calquera tipo de xestión entre Monte Porreiro e o centro urbano. Nos 4 anos de colaboración coa empresa Rías Baixas, constátase que hai unha evolución positiva, un descenso no número de viaxes con pago efectivo de case un 10% e un aumento das viaxes pagadas coa tarxeta Moedeiro, que no caso de máis de 12 viaxes incrementouse máis dun 40%. A subvención é de 0,50 euros, 50 céntimos por viaxe, e a contía do convenio ten o tope de 71.000 euros anuais. Este martes deixa máis actualidade en Pontevedra. A Deputación de Pontevedra aprobou unha nova liña de axudas para entidades sen ánimo de lucro para promover, fomentar e difundir actividades culturais no marco do Ano da Lingua. A nova liña aprobouse na Xunta de Goberno e está dotada cunha partida orzamentaria de 260.000 euros. O prazo para a presentación de solicitudes comezará a partires do día seguinte da súa publicación no Boletín Oficial da provincia e finalizará o 30 de abril. Preto de 200 veciños de Poio manifestaronse este luns para exixir ao goberno local a rebaixa do IBI e a aplicación de bonificacións propostas polos populares. A convocatoria foi feita polo Partido Popular exixindo a baixada do 0,47 ao 0,43. O voceiro dos populares defendeu que a súa proposta non é nada que non se fixera noutros concellos que reduciron o tipo de gravame. O Concello de Pontevedra abre o proceso de licitación do Servizo de Atención Familiar a Menores, un programa de intervención destinado a persoas en risco de exclusión e de desprotección e centrado en cubrir as necesidades básicas dos nenos. En 2016 foron atendidos por esta vía uns 90 menores dunhas 60 familias e a toda agora é a Fundación Meniños a que se fai cargo destes traballos. Gonzalo Pita e o conselleiro de Economía e Industria Francisco Conde son os convidados desta noite. Tegal, venda e comercialización de todo tipo de telas e complementos. Venda ao público e profesionais, tanto o metro como o peso. Para o teu fogar, estores, panel xaponés, colchas, fundas nórdicas, confección a medida coa tela que elixas. Tegal en Pontevedra e en tegal.es.